Moitas gracias. Moitísimas gracias. Graciñas. Ben, dicíamolo antes, imos cunha das grandes preocupacións dos galegos e galegas, que é a escaseza de polvo e o aumento do seu prezo. E hai que tomar unha decisión, ración de polvo, máis cara ou máis escasa? As dúas opcións doen. Compañeiros, estamos no ilustre feirón de Brión para preguntar por algo que nunca se preguntou na televisión de Galicia. A canto vai a ración de polvo? Nos chegaremos porque xa é hora de xantar. Que pasa co polvo, María? Que pasa co polvo? Porque está moi rico, pero que hoxe é un prato de artículo de lujo. Pois con ese moito, claro, habrá pouco e sube. É caro para vos que o preparades e caro para a xente que o come. Exactamente, hoxe en día está todo carísimo. Alguna vez se che queixou alguén? Sí, suélense queixar, pero bueno, ao final acaban comendo porque a cantidad nunca tuvemos problema. 13 euros a ración, pero son racións boas. Aquí é cantidad, por lo menos. Hai sitios nos que tapas a parte de arriba e despois é todo pataca. Efectivamente. Ti prefires subir un pouco o prezo ou poñer as racións máis pequenas? Mellor subilo. Sí, porque a xente en Galicia paga polo polvo. Hombre, Canto paga vostede por un polvo? Por un polvo, depende. de que estás falando? Do pulpo, non? Vostede imagina un mundo sen polvos. Sen polvos de comer, sí. Manolo, céntrateme, que non estou indo por aí. Ti canto chegaches a pagar por un polvo? Pois xa non me acorda. Anda, que che cobran 50 euros ou 100 euros, págalo igual. Non, Non, 50 euros non. sobre 30 euros. 30 euros, claro. Unha ración é media. E se fora completa, pero non é moi completa. Isto hai uns anos non se pagaba, eh? Non sei porque non me gusta. Como? Estás me dicindo que ti és de Brión e non comes polvo? No, Foi no mirar, foi o médico. no, médico non fun, Non foi, vaya. Vaya, porque un galego que non come polvo é como un madrileño do Xetafe. Eso non pode faltar, o polvo en Galicia. O polvo fai falta. E sen polvo non pode vivir unha persoa. Non, un polvo ben feito. É tradición, é tradición. Con que frecuencia? Unha vez a semana? Bueno, cando podo, todos os martes. Va, ben. Non foi porque fose moi caro e aí plantácheste, non. Non é por cargo que para un solo. Por cartos non é o problema. Por os cartos non é. Son 13 euros. Pides churrasco, son 13 euros. É o que di miña nai. O pulpo comes todo, e o churrasco ten oso. Aí falou, Cousa por outra. Aí falou. Pois o que está claro é que por moito que falemos entre nós non imos facer que baixe o prezo do polvo nin que teñamos máis polvo nas rías. Pero o debate está en si debemos de subir o prezo da ración ou meterlle un pouco menos de polvo. A Aurora foi clara antes, non? Sí, teno claro, Aurora Eso teno claro. Eu teño clarísimo, non lle podes quitar a ración porque ven xente, onde a nos chega xente a unha feira que van comer co pulpo. Se ti en vez de lle dar pulpo, non polvo. Pero comer con pulpo, queren comer con pulpo, non é? Efectivamente. E claro, se eles che piden dúas racións, imagínate que veñen 4 e piden 4 racións de pulpo, ti non lle podes poñer 3. Porque un deles queda sin comer. Non pode ser. É que vai chegar un momento que iso que acabas de dicir tú, de que hai xente que come solo con pulpo, Sí. es igual non vai ser posible. Ao mellor comen o pulpo, despois comen un cachiño de queixo con membrillo, toman un cafeciño e xa van. Sí, Sí, vale. moita xente. Eu teño unha feira en que cozo patatas. E comen o pulpo con batatas. Bueno, encheste No máis barco de Esa é barato. Barcelona. esa é boa solución, é meterlle pataca ao lado e listo. No, Claro. ao lado non, hai que lle poñer noutro platiño. Bueno, pero A meterlle pataca e pan e e o listo. pulpo é pulpo. Aurora, eu quería facerche unha pregunta que sempre me anda na cabeza e é, a mí non me gusta pedir, por exemplo, 3 racións xuntas. A mí teño a sensación de que se pido por separado me van traer máis. Que tío, Eu creo que te equivocas. No, pero creo que a todos se nos pasou algunha vez pola Sí, cabeza. pero eu creo que vos equivocades. Sí? Sí? Por qué? Hombre, ao ir á báscula 3 veces, Ai, mamaíña. O engaño dá igual. non entonces. entendiches, pero digo eu. Sí. Canto menos veces vai á báscula, mellor. Mellor. Claro. Claro, porque ir á báscula... O carniceiro que pese solo unha vez, que non Ai, ande bicho. pesando de pouco en pouco. Vistes? De todas formas, temos que pensar que, por exemplo, onde nos, ali no Carballiño, cantos anos leva o pulpo a 10 euros a ración. E canto subiu todo desde aí, imagínate, 3 anos para aquí. Moito. Todo. O doble. Como tú vas vender ao mesmo precio que hai 3 anos. E canto Eso é cobras a ración de impensable. polvo? O que pasa é que hai xente terca no noso gremio que pensa que con dicir 10 euros que soluciona a papeleta está equivocada, moi equivocada. Ti a canto cobra a ración? Eu a 11. E na Pero canto é unha ración pulpería en en Lugo a gramos 14. de pulpo? Que? Cantos gramos de pulpo leva unha E ración? volte dalle, o que vai que a tiseira non anda ca báscula, Roberto. Claro.
Ti, a miña abuela mandaba dicir cantos gramos, pobriña, non sabía ler nin escribir que gramos iba a dicir. Bueno, entonces, Exacto. como estamos vendo aí nas imaxes, Tes cortas no plato, o plato está cheiño, leva un pouquiño de curva, acabouse. Bueno, o plato xa vai a medida, non? Claro. Pero sí que é certo que non en todas as polveiras, na túa tal, pero en algunhas parece que son, como se chama isto, que é carpacho de polvo. Pero o polvo ten que levar unha boa tallada. Pero, Octavio, é máis rico así, que pinchas 3 talladiñas. Tamén Porque é certo. se che poñe un tarugo aí gordo, ainda vas a afogar con il. Ai, xa non é a primeira vez que vexo Claro, pero ti poñenche finiño, pinchas 3 talladiñas, que eu como de 3 en 3. Conmigo a escote comer pulpo nunca vos atrevades, Pero por que de 3 en 3? Perdedes, porque estamos ricas. Pero van cortadas finiñas e dalas comido perfectamente. Eu creo que a solución é a da pataca, A pataca cocida que é sanísima tamén, pataca polo medio e listo. Pero non polo medio, a pataca hai que a poñer ao lado. Bueno, ao lado. Non polo medio. Hai xente que empeza co pan a untar cando se acaba o pulpo. Colle o pan e arranca de madeira. Hai quen unta, aunque haxa pulpo, fai un huequiño e unta. Que leva as letras, Pero vamos a ver. E xa lle digo, non lle me borren a letra que teño que volverlle a Que poñer. problema tes co de facer sopas co pan no aceite do polvo? Iso van a prohibir agora o goberno. Como van a prohibir? Como van Son prohibir? unha maravilla, eso está Bueno, rico. bueno, Hai xente que bota unha hora ca tabla, O máis, e a tabla... pero é o máis rico. O peor Aí está. Pero o peor non é iso, o peor é que collas o pan, que lle vais dar a volta, que o chupes e despois volvas outra vez a darlle a volta outra vez. Eso non se lle permite a nadie. Ai, non, Se pero- comen comigo, non. Ai. Che. Se Había comen unha vez, comigo, non. había unha vez un que estaba eu vendo como lle estaba Ai, dando que así asco. ca lengua. Ai, que asco. Eso, claro. si ides a comer o polvo, Tampouco non é plan. si ides comer o polvo con alguén que non vos coñece demasiado, sempre podedes decir, con todo o respeto para a xente que padece Sí, esta enfermidade, separado. que tedes celiaquía para que non che metan o pan na... No, pero no cando prato. non tes moita confianza xa dis, por exemplo, 4, 2 e 2. Pero E cada un come, sabes? No. As tablas de madeira... Aí é como di Octavio, cada un a súa. Se non tes confianza, como vas a andar no mismo plato? As tablas de madeira, unha vez que se usan, outras novas, non usades as mismas, non? Que di? Despois, a última hora, ferves todo e lavaras todo. No, digo, dentro do mismo Pero servicio. dentro do mismo claro, servicio, dentro do mismo servicio. non se volve, Vale, non se vale, volve. vale. Bueno, pues máis cosas que aprendemos, que sempre aprendemos. Vai de facer un día Ahora- unha marca, unha tabla, a ver se volve algún día esa tabla, volve. Canto dura unha tabla? Non moito, porque se perden moitas. 2 anos? Pérdense moitas. Eu Como ás que se veces- perden? Sí, a xente non... Ou leva. O normal era que o que a leva que a volva a traer. Pero como non, que levan xa a tabla? deixan Como a lá. levar a tabla? Levan a tabla para comer, De recordo. salen, se vas a unha romería que é de campo, ao mellor perdes 20 platos ou 30. Carai. Roberto. Sí. A xente pensa que como é un pau, din eles, é unha tabla, é E se un pau. mercan en calquer sitio, as tabuas. En calquera romería, sí. No, pero digo que donde as mercades vos? No hai Pero eso xente que se dedica a que- facelas. Hai Xa, xente pero que- ti queres mercar unha táboa desas tetanas, non hai en calquera sitio. Fixemos aquí, xa Sí, veu ahora xente que sí se hai. dedica, e xente que Sí, se hai dedica xente a que facer. dedica a vale. facer, sí, sí, Efectivamente. Ben, pois, mensaxe de parte da Aurora, cando vayades a unha romería, non vos levedes os pratos de platiños, madeira, por que Dios, son que volvan á bonitos, pulpeira, pero hai claro. que pagalos. Aproveitando que temos Octavio e temos